Cada europeo consome máis de 200 litros de auga ao día. En Kenia só dispoñen duns 12 litros ao día. Estímase que 50 litros ao día son suficientes para calquera persoa. Se pechamos a billa cando xovamos os pratos, estamos a forrar uns 6 litros cada minuto. Non malgaste a agua, fai un bo uso dela. É unha mensaxe dos nenos e nenas de Culleredo. A información do teu equipo no 101.2 da FM. Radio Culleredo, Deportes. Chega o momento de falar de fútbol na mañá dos luns en Radio Culleredo. En Todo Fútbol analizamos a trayectoria de Real Madrid e de Deportivo da Coruña, os dous equipos que contan con seguidores e seguidoras organizados. Neste caso, pois nas Peñas, a madridista San Miguel, pois moi pendente de que o Real Madrid, apeado de outras competicións, pois aínda ten todas as posibilidades, a ver que pasa no clásico desta próxima fin de semana, de ser campeón de Liga. Está a os puntos, creo que son 4 do Barça, pero xogan un clásico esta fin de semana, todo un neste caso Barcelona-Real Madrid, en Barcelona o domingo, pode deixar claro xa quen se vai facer campeón ou non. E o Deportivo, que xa é matemáticamente equipo de segunda para o ano que ven, certificaba onte a permanencia frente a un Albacete, o que lle tenga tomada a medida esta tempada. O equipo branquiazul gañaban os de Óscar Sanz por 5-1, unha nova exhibición de Jeremai que, o moito me equivoco, galla que non, porque os deportivistas é o medo que temos, non vai estar no Depor o ano que ven, o vai levar algún equipo porque está a causar sensación. Fernando Blanco, que fora presidente responsable da Escola Galega de Adestradores de Fútbol e agora é o presidente de Honra, quen vai saber máis que Fernando Blanco de fútbol aquí en Galicia? Penso que ninguén. Pois todos os luns nos regala a súa opinión aquí en Radio Culleredo e hoxe non vai ser unha excepción. Que tal, Fernando? Moi bons días. Hola, bom día, que tal? Vaya fin de semana, o Depor xa é matemáticamente, ten a permanencia matemática de cara ao ano que ven, xa podemos estar máis tranquilos, creo que planificando a tempada, e o Madrid, malia quedar apeado da Copa, bueno, pois aí está na Liga, todavía ten moito que decir, non? Sí, eu penso que sí, penso que, bueno, por parte do Depor, penso que a permanencia xa tiña prácticamente asegurada, pero bueno, sí que é verdade que onte a confirmou, ¿no? No sentido de que xa ahora está aí no posto 10º da clasificación, sin problemas, aparte, pues bueno, goleou en Riazor, gran partidazo de Jeremai, que penso que estamos disfrutando dos últimos partidos que vai ter en Riazor co equipo do Deportivo, e a verdade é que todos contentos, porque se logo miramos tamén o tema do filial, pois bueno, o Fabril, que onte estuve ali en Abegondo vendo o partido, se clasificou para xogar o playoff, os juvenis do Deportivo pois tamén quedaron campeóns da Liga, o sea que, bueno, todo foi unha xornada con moitas alegrías, ademais de, bueno, de todos os triunfos que hubo tamén por parte de actividades e deportes como o balonmán no Concello de Culleredo, que tamén están aí nas fases finais, xa que estamos na reta final e para moitos ahora mismo son alegrías, para outros, pues bueno, vendrán os descensos e as lágrimas. Evidentemente, decías, falabas do Depor, victoria onte cómoda, parece que lle tomaron a medida ao Albacete. Que te pareceu o partido? É excesivo ese 5-1, hai 2 goles anulados ao Albacete. O primeiro, é certo que o único que conseguiron, que lles validaron, foi tamén en propia porta de Jaime, que a mí me parece que fixo un partido moi correcto, o defensa malia ese gol, que penso que non foi culpa del. Bueno, que te pareceu o partido? O resultado é xusto? Bueno, a mí o resultado me parece moi abultado, ¿no? Penso que non foi un partido para
para tantos goles. O que pasa é que o víamos falando xa desde fai moitas xornadas aquí en os micrófonos de Radio Culleredo que o peor que lle podía pasar a este Depor era que quedase aí en terra de ninguén. É o que lle está ocurrindo, entonces vin unha pasividade tremenda, pero non xa parte tamén polos xogadores, sino que un partido apenas sin falta, sino incluso polo tema arbitral, ¿no? Partidos que van ao VAR, que normalmente o deporte perxudicaba sempre, pois en este caso foi beneficiado a forma de ir o árbitro ao VAR, que sempre normalmente cando hai tensión, hai partido, van sempre, pegan unha carreira para ver, foi andando a paso lentísimo, o sea, como que lle daba todo igual, entonces eso é o que deixa un pouco descafeinado o partido, ¿no? Penso que ao final incluso un rondo con os xogadores contra os xogadores do Albacete que provocaba malas caras e incluso algunha que outra patada que creo que sobraba, ¿no? Como foi o caso de Costa e algún xogador máis que tampouco cree que queren que os tomen de broma, ¿no? Entonces, bueno, penso que estes partidos así, con tanto carrusel de cambios, a risas con Patiño, parece que tomaban un pouco a broma por salir a xogar. Entonces, eso é o que debe de sobrar en este fútbol. E no caso que todavía nos quedan 2 xornadas na casa e 2 fora, que penso que vai a ser un tanto do mismo. En canto centrándonos ao que o partido, pois bueno, sí que é verdade que o partido de inicio de por saleu ben con a sustitución de Jaime no sitio de Pablo Martín, saleu de titular por primeira vez en esta tempada, e despois arriba Cristian Herrera, que saleu no sitio de Mella, porque ahora, pues bueno, se trata de, que é o que falábamos, de dar minutos a xogadores que non xogaron prácticamente nada en toda a liga, e agora, pues bueno, vai ser estes partidos que quedan, pues dar 10 minutos a Tosi, Patiño, xogará Escudero, Buldini, e agora, pues é o que hai. Penso que por ese tío que me parecía moi abultado, porque a mellor o resultado pues podía ser 2-1 ou 3-1 como máximo, pero penso que xa sobraron unha serie de goles. Ao final, cada un quería facer o xogo para sí, Jeremai xa quería facer o hat-trick, non daba o balón a nadie, fallaba, depois é o tema de Zaca, no caso de Soriano, pedindo balón e non xogaban para eles, o sea que son partidos raros estes de fin de temporada, que se non estuvera a cousa asegurada, parece que bueno, que dá medo e tempo a suspicacias e que menos mal que estaban os 2 equipos salvados, sino, pero vamos, para min o partido de onte me parece unha pachanga, é como ir a ver os xoves un partido de adestramento a Begondo, porque falta tensión, falta ese fútbol, entonces para o aficionado a prova se ve unhas gradas, ¿no? Que penso que foi das peores entradas que hubo, me parece que foron 15.000 e pico, quizáis, bueno, tamén motivado pola hora, pero que ao non xogarse nada ningún dos 2 equipos, pues bueno, perde moito partido, ¿no? Bueno, ao final a permanencia está garantida. O Eldense perdía, por certo, perdía o Racing de Santander co Cartagena. Así son as cousas, así é a vida no fútbol. Dilapidan os cántabros pois 3 puntos importantísimos a hora de lograr ese playoff, a ver que pasa ao final, pero decía o Eldense pois neste caso perdía e xa quedan pois matemáticamente fora de acadar o Deportivo, decir, o Depor queda xa pois prácticamente en segunda división. Agora que facemos, Fernando? Hai que planificar para o ano que ven, e agora que xa se sabe que o Depor vai xogar en segunda, ten tempo a dirección deportiva e ao clube para tomar decisións. A maioría dos xogadores, me parece que todos teñen contrato. Que facemos? Sí, pero bueno, os contratos xa sabes como pasa, que hai xogadores e pasou xa na pasada temporada que teñen 2 anos e ao final a máis diñeiro, pero a planificación se vai facendo igual. É a base de pagar indemnizacións. O xogador que non ten minutos e que non xogou, o que pasa que sí, que é verdade que
están planificando, están falando xa con algún adestrador, se ve que non ten moita confianza en Óscar Gilsán, cos xogadores pois pasará outro tanto do mismo. Pasa que se fala estes días a rumoroloxía que igual non queda Fernando Soriano, non sabemos quen vai coller a dirección deportiva, nin quen vai ser o próximo adestrador, ou se vai continuar o mismo. Entonces, pues bueno, están esperando tamén un pouco iso para planificar a plantilla, porque, claro, se ven outro director deportivo, igual moitos destes xogadores, pois tampouco lle valen. O adestrador, outro tanto do mismo. O sea, penso que iso ten que ir da man, ¿no? E hasta ahora, pues bueno, sí que é verdade que queda un mes de competición prácticamente, pero vemos que xa outros clubs están movendo, ¿no? O sea, están facendo fichajes, sin embargo aquí no Depor, pues claro, mentras non salgan todos os que teñen que sair, pois é difícil tamén anunciar baixas. Estes días se está a falar moito de se sigue ou non Gil Sanz e acabas de meter o dedo na chaga. Vai seguir o director deportivo? Ti crees que sí? Ou apostas por que non siga? Que te parece? É que nesto do fútbol, o sea, ten contrato, pero o que se comenta de que pode ser que non continúe. A mí, desde logo, me sorprendería moito de que se marchara, porque tendo contrato, únicamente que che despidan, pero tendo contrato un club como o Deportivo, tal como están deixando ahora todas as instalacións a Begondo e o mismo Riazor, eso non o vai a encontrar en outros anos, desde logo, con unha progresión, un tema de que falaron de o Astranos que se pode producir para o ano que ven, a mellor, penso que mellor que aquí, como non vaya para un equipo de primeira ou Real Madrid ou Barcelona, a verdade é que é difícil encontrar. Entonces, para min penso que igual non se vai, o que pasa é que, claro, moita xente non está contenta con el, entón surxe sempre o tema de que se ten que ir, pero xa veremos, a ver si se vai ou non. É que é moi importante a figura do director deportivo, que haxa pues, que unha claridade, unha idea clara de se vai continuar ou non, porque tamén del dependerá se sigue o técnico ou, como decías, que o mellor xa están falando con outros adestadores. A ti te gustaría que seguise Óscar Gilsán? Xa ves que te pido que te molles, Sí, eu desde logo, apostaría por darlle continuidade, que collera o equipo el desde o inicio, que fixera un pouco a súa maneira pois a plantilla. Sí que é un técnico que ten un 11 tipo, como a maioría, pero sin embargo o que noto, o que vexo é que se aferra aos 11 sempre, porque a xente que tiña no banquillo, para min, desde logo, non daba moito a calidade que se esperaba para sustituir aos chamados titulares, non? O sea, vemos xente como sale Patiño e parece que a xente se mofa del, o sea, si Buldini xa non saleu. Entón, hai unha serie de xogadores que polo que sexa non contan para Óscar Gilsán. Entón, a xente, me imagino que se continuase, pois creo que tanto Barbero como Tosi, xente que están a préstamo, non sei se incluso Obrador podría continuar, está cedido polo Real Madrid, o Real Madrid non anda moi ben tampouco de laterales. Entonces, sí que tendría que facer un pouco da man do director deportivo un pouco a plantilla a súa maneira, que cando fagas un cambio que non se note tanto ese baixón do titular ao suplente, ¿no? Entonces, eu desde logo apostaría porque continuase. A parte que sería a opción económicamente máis viable, deu, claro, quedou interrogante porque deu garantías, non? Deu unha imaxe de solidez, cambiou o equipo respecto á imaxe que daba o de Idiáquez, que era un equipo que, sí, moi alarde en ataque, pero ao final pois non conseguía tantos puntos, que pudera ter sucedido, non? De se Gilsán iniciase a tempada, porque cos números que tivo nas xornadas que pudo disputar, pois eran números de
estar clasificado para o playoff. A opción de que siga Gil Sanz, que podría ser a máis lóxica ou a máis cabal, pero como decías ti, hai que rearmar a plantilla. Ves reclamando non dende esta tempada, dende hai tempo, que o Depor fiche pólvora adiante, pero hai que contratar máis xogadores en outras líneas do campo, aparte de na dianteira ou non? Sí, bueno, a probar o equipo se ve que estamos no de sempre. O equipo está coxo, no sentido de que lle falta un pouco a columna vertebral, no sentido de que penso que para min se necesita fichar un central. Estiveron facendo moitas probas con os Pablos, a lesión de Barcia, ahora Jaime, que non xogou de titular en toda a liga, se ve que xa non contan con él, pero desde logo tendría que fichar un central, un medio centro para acompañar a Villares e a José Ángel, que son xogadores titulares da plantilla, pero quizáis un xogador máis de ataque pasador, que filtrase eses pases para os dianteiros, desos que che deixan xa encarado aí un contra un porteiro, e logo o que vimos xa, o que ti dis, desde xa non esta, sino anterior, se ti arriba non tes, o vimos repetindo sempre, un xogador que che marque 15 goles, ahora mismo leva 14 de máis, pero non é a súa función, un xogador de banda, pero me refiero a un dianteiro centro como pode ser ou pode Luis Suárez no Almería, Panicelli, en varios, o sea, xogadores que hai en segunda que levan 15, 16, xa non digo 20, pero se non tes ese tipo de xogador, partes con moita desventaja, entón eu sería o primeiro que ficharía, vamos. Bueno, pois o Depor que afronta agora con tempo, con 4 semanas máis, xa antes de que remate a Liga, pois xa sabe que vai continuar en segunda. É o momento de tomar decisións e de preparar a tempada que ven, unha tempada na que, o mellor, pois se poden plantexar, por que non, coa economía saneada, pois facer un bo investimento e tentar o ascenso á primeira división. Bueno, é que falábamos ao principio do Real Madrid, non? Esta fin de semana é clásico, Barça-Real Madrid. O Madrid que gañaba con apuros ao final, pero chegou a estar 3-0 frente o equipo do Celta. O Barça, que neste caso pois gañaba o seu partido tamén neste caso con solvencia, penso eu, non? O partido desta fin de semana, aínda que, bueno, un axustado 1-2 frente ao Valladolid, pero iba gañando o equipo pucelano. Ao final remontaba o Barça, que comezou plagado de suplentes. Como ves ese clásico e como ves a Liga? Bueno, penso que este ano, para min, desde logo, a Liga é para o Barça. Vai a depender moito de o que ti di, este próximo partido do clásico, pero chegan os dous xa bastante cansos, se está facendo moi longa esta temporada, pero bueno, vai a depender moito de ese partido. Se o Madrid é capaz de gañar en casa do Barça, pois bueno, eu non descartaría nada, pero a verdade é que o Barça ten todavía a competición da Champions, que xo vai ser a favor do Real Madrid para ser capaz de gañar ali. O que ti decías, que os dous chegan xustiños. O Madrid vemos que, bueno, iba ganando 3-0, pero ao final o Celta che apreta e che puxa aí as cousas complicadas, porque estaban aí 3-2, que daba moito partido, e o Celta estaba xogando moi ben, tuvo varias ocasións, tanto de Diego Aspas como de Borja, e a verdad que puderon haber empatado. O que pasa que o Madrid na casa, pues bueno, pero se confiaron bastante, ¿no? Penso que pasa que ten que botar conta de xente que, pois un pouco como Deportivo, ¿no? Debutou un chaval do Castilla, Jacobo Ramón, ten que botar man de darlle minutos a Modri, que xogou o último cuarto de hora, Arda Güler, Brahim, o sea, ten que botar, independientemente de que tenga Vinicius e a Mbappé, pero os xogadores eu os noto que están deseando que acabe a Liga, están pensando
non o Madrid solo, senón máis equipos están pensando máis en Ibiza que na competición, non? Entonces, bueno, vamos a ver si é capaz de dar a sorpresa, entonces pues habrá liga, si gaña lógicamente o Barça o próximo clásico xa a liga está decidida. Bueno, quedan eso, igual que en segunda. Se adecuaron os campeonatos e foron pois axustando as datas e van rematar, quedan 4 xornadas tanto en primeira como en segunda. O Real Madrid, que aínda ten moito que decir na Liga, si é que gaña esta fin de semana o Clásico, en todo caso, si non, salvo catástrofe, o Barça, tal como van os dous equipos, pois sería difícil decir que non vai ser campeón de Liga. Vamos a ver que pasa esta fin de semana, Fernando, e a semana que ven, como sempre, falaremos do que teña sucedido aquí en Radio Culleredo, paréceche? Pois moi ben, a ver se xa vamos sabendo tamén novedades. Me imagino que o Depor terá que ir dicindo algo de plantilla, renovacións e a ver como surge. E logo, pois bueno, falaremos lógicamente do clásico, a ver se é capaz de gañar o Madrid para dar unha alegría a Peña Madridista de Culleredo e poñer a Liga, porque se non, pois nos vai pasar como o Depor. Se xa o Depor está aí en terra de ninguén e o Barça gaña, a competición xa queda totalmente descafeinada en primeira ou en segunda, o sea que vamos a dar un pouco de emoción. Pois a ver se esa emoción existe, a imos transmitir a vostedes o vindeiro luns aquí, como sempre, en Todo Fútbol, con Fernando Blanco. Gracias, Fernando, ata semana que ven. Unha aperta. Deportes.